Galiza apocalíptica. Caderno de bitácora de Ada. Rexistro. O mito do holandés errante e as sombras do océano. O mar xa non é o que era, pero os vellos medos permanecen intactos. Mentres fuximos da fin do mundo polas costas galegas, as lendas do pasado cobran un sentido dolorosamente real. Se hai un barco que personifica a maldición do océano, é o holandés errante. Velaquí o que puiden rescatar dos vellos arquivos e das historias dos mariñeiros que aínda respiran. Parte 1. A orixe da maldición e a arrogancia de Van der Decken. Todo comezou no século XVII, a idade de ouro da navegación e, ironicamente, o nacemento das nosas peores pesadelos. O capitán holandés Willem van der Decken navegaba de regreso desde as Indias Orientais cara a Ámsterdam. Ao tentar dobrar o cabo de Boa Esperanza, un punto onde o océano parece querer esnaquizar calquera cousa que frote, desatouse unha treboada apocalíptica. Os mariñeiros, aterrorizados, suplicáronlle que buscase refuxio. Pero Van der Decken estaba cego de soberbia. Conta a lenda que o capitán, tolo de rabia ou borracho de poder, desafiou as leis de Deus e da natureza. Atouse ao temón. Comezou a cantar cancións sacrílegas e xurou que cruzaría o cabo, aínda que tivese que navegar ata o día do xuízo final. Un heraldo celestial ou algunha Un heraldo celestial ou algunha forza escura das profundidades escoitou o seu desafío e condenouno a iso mesmo. Van der Decken asasinou ao seu primeiro oficial cando este intentou amotinarse, selando o destino de toda a tripulación. Desde ese instante, o barco e as súas almas quedaron atrapados nun bucle eterno de tormenta e desesperación. Parte 2. O espectro do mar e os presaxios de morte. Co paso dos séculos, o holandés errante pasou de ser unha historia de taberna a unha ameaza espectral real para os navegantes. O barco xa non era de madeira e lona común. Transformárase nunha balsa de ósos e brumas, emitindo unha luz fantasmagórica, un lume de San Telmo perenne que cortaba a escuridade do océano. Os relatos dos testemuños coinciden en varios patróns terroríficos. Navegación contra o vento. O barco móvese a gran velocidade mesmo en calma chicha ou co vento. Directamente en contra. As cartas fantasma. Se o holandés se achega o suficiente a outro navío, a súa tripulación espectral tentará enviar cartas aos seus seres queridos. Terra que leva séculos morta. Se un capitán acepta esas cartas, o seu barco está condenado. O peor dos presaxios. Avistar o holandés errante converteuse no sinónimo definitivo de desgraza. Aqueles que o vían sufrían. Aqueles que o vían sufrían naufraxios inmediatos. A tripulación toleaba ou a peste entraba a bordo. Mesmo personaxes históricos como o futuro rei Xurxo V de Inglaterra en 1881 deixaron constancia nos seus cadernos de bitácora de ter visto o resplandor vermello do navío maldito. Parte 3. A ciencia tras o mito e a nosa realidade apocalíptica. Coma sempre, os escépticos do vello mundo tentaron darlle unha explicación lóxica ao asunto. Falaban da fata morgana, un espellismo superior provocado pola inversión térmica, onde a luz se curva e reflicte barcos que están máis aló do horizonte, facéndoos parecer flotantes, deformes e fantasmagóricos. Unha ilusión óptica para tranquilizar aos cobardes. Nota de Ada. Que bonito debía ser cando as cousas se explicaban coa ciencia. Pero hoxe, no noso mundo en ruínas, sabemos que o océano agocha segredos que a ciencia nunca puido conter. Nesta Galiza apocalíptica, onde o mar bota lixo, monstros e os restos da civilización, a lenda do holandés errante adquire un novo significado. Somos nós os novos holandeses? Condenados a navegar sen rumbo nun planeta moribundo, sen porto ao que regresar porque as cidades xa non existen. Se vexo ese resplandor vermello no horizonte de Fisterra, Non saberei se é un espellismo do pasado ou o reflexo do noso propio futuro. Fin do rexistro. Mantede os ollos no horizonte e que o mar nos sexa leve.